alumno interno por oposición, no último ano da miña carreira, iba a facer cirurxía, me empleei alumno interno que chamase higiene e sanidade, pois xa seguí por a higiene e sanidade. Ser alumno interno creo que é importante. Vamos a ver como podemos recuperar esa figura de alumno interno, a Academia de Alumnos Internos e unha serie de actividades neste sentido, nesta orientación. Tamén hai algo moi importante. Edward Jenner, o descubridor da vacina da variola, fixo ese descubrimento cando era as observacións cando era estudiante de medicina. Hai moitos máis descubridores que fixeron eses descubrimentos cando eran estudiantes de medicina. Nosotros queremos integrar os alumnos na investigación. A investigación, non sei se vai a falar neste debate, pero tamén un aspecto moi importante, porque a investigación biomédica é un dos pilares fundamentais da facultade e nos ocupamos o 7º lugar das universidades españolas. E, bueno, este será un aspecto importante, integrar os alumnos na investigación. Desde logo, as relacións internacionais son importantes, imos de prestar atención, imos procurar esas relacións internacionais, incluso leválas a países máis desenvolvidos do norte de Europa, de América, a ver como podemos de Norteamérica, quero dicir, a ver como podemos facer en relación con este aspecto. Pero sí, nos parece moi importante o fomento dos intercambios de alumnos e os intercambios tamén de profesores. Bueno, algo importante que no que vamos a traballar é na visualización da Facultade de Medicina dentro da universidade e dentro da comunidade, pero un aspecto importante que ten que ver con este apartado é a visualización das actividades desenvolvidas polos alumnos de medicina, que están a desenvolver unha gran cantidad de actividades das quales non se ten coñecemento por parte do resto da comunidade universitaria e da sociedade, e desde o decanato, se nosotros recibimos a confianza da Xunta de Facultade, promoveremos a visualización de estas actividades. E, como remate, tamén un tema que non ten que ver tan directamente con isto, pero que é moi importante e que ten que ver cos alumnos para o futuro, é a búsqueda de solucións ao recambio futuro do profesorado da Facultade de Medicina e Odontología. Hai que ver quen vai explicar a anatomía dentro de unha serie de anos, quen vai a explicar todas as básicas dentro de unha serie de anos. As clínicas é o mellor máis fácil, máis doado, pero a ver quen vai a explicar as básicas. Como podemos facer é os futuros médicos, os que agora son estudiantes, os que xa deixaron de ser, pero poden logo orientarse pronto hacia o profesorado. Temos que buscar solucións para o futuro do profesorado tamén da Facultade de Medicina. Bueno, para o uso do galego, xa dixemos ao principio como un plantexamento inicial que promoveremos o uso do galego na facultade dentro do respeto á liberdade individual e nas actuacións institucionais empregaremos sempre preferentemente o galego. Descentralización da docencia, ninguén a pon en dúbida, por suposto. Descentralización, sí, nós queremos unha descentralización, pero sin improvisación ni experimentos. Queremos unha descentralización seria e planificada. Temos que aprobar o modelo, conveniar o uso dos servicios sanitarios dos Sergas e poñelo en marcha mantendo sempre a calidade da docencia e contando en todo momento co acordo dos departamentos que son os responsables da organización docente e co acordo dos estudiantes que terán que pronunciarse na rapidez da súa implantación. Descentralización da docencia práctica e da docencia teórica o antes que sexa posible, para o que promoveremos o uso de videoconferencias e de outros medios de aprendizaje a distancia. Todo isto redundará non só na mellora da calidade de formación dos estudiantes, sino tamén na mellora da capacitación e promoción dos profesionais dos Sergas, co consiguiente mellora da asistencia sanitaria e da investigación e, en definitiva, da mellora da atención sanitaria de máis calidade da poboación de Galicia. Con que docentes temos que ver os profesores que temos, xa temos profesores en algúns, bueno, como vamos a facer, perdón, en que hospitales nosotros imos a facer a descentralización. A Universidade de Santiago é quen ten a competencia e a responsabilidade histórica de levar a cabo este proceso de forma coordinada coa Consellería de Sanidade,
tal como establece o artigo 104 da Lei Xeral de Sanidade, pensando no mellor para a formación dos futuros médicos para Galicia. É unha grande responsabilidade que ten que afrontarse con xenerosidade, pensando a longo prazo. O modelo, ao noso entender, é docencia de básicas na Facultade de Medicina e Odontoloxía e docencia clínica nos hospitais e centros de saúde que se acorde cos Sergas. Somos conscientes que temos que aproveitar todos os recursos sanitarios dos Sergas para a formación dos futuros médicos. Entón, imos pasar a Facultade de Medicina e Odontoloxía do século XXI, como nosotros queremos chamarle, vai a ser unha facultade con unha docencia de básicas na Facultade de Medicina en Santiago e con docencia clínica en diversos hospitais, no Hospital de Santiago, no Hospital de Vigo, no Hospital da Coruña, o novo Hospital de Lugo, e se é posible tamén os de Ourense, Pontevedra e Ferrol, e senón na medida en canto iso sexa posible. Tenemos tamén que contar con centros de atención primaria. A responsabilidade da docencia en canto a organización, en canto a sistema de avaliación, é unha responsabilidade dos departamentos da Facultade de Medicina. Temos xa profesores en algúns destos hospitais e, bueno, hai que coordinar e organizar isto de acordo coa Consellería de Sanidade. Repito, a competencia e a responsabilidade de levar a cabo o proceso é da Universidade de Santiago e a Consellería de Sanidade ten que colaborar de acordo co que dispón a Lei Xeral de Sanidade e temos que facelo, por tanto, de forma coordinada coa Consellería de Sanidade. Unha cousa que da anterior quedou, porque son moitas cuestións, de que alumnos van a ir a que hospital, e xa me preguntaron a unha reunión que tuvemos cos alumnos, e indudablemente isto tenemos que ver, e os representantes dos alumnos terán un papel importante a la decisión. Hai que mollarse, teñen que mollarse de modo importante os alumnos. Por eso decía que tamén o ritmo da descentralización tamén era un tema importante a consensuar cos alumnos. Por lo que toca a adaptación ao Espacio Europeo de Educación Superior, bueno, esta adaptación, que ya estamos no primeiro ano, está poniendo de manifesto unha serie de carencias de espazos de persoal, de profesorado e de pase, as que tenemos que buscar urxente solución, xa pensando que dentro duns días hai que poñerse, se nosotros recibimos a confianza da Xunta de Facultade, unha das primeiras cosas que temos que poñernos a preparar o segundo ano do grado, temos que traballar nese sentido. Bueno, o incremento enorme que se produceu co número de alumnos. Nosotros pensamos que o levar a cabo a descentralización, estando de acordo e navegando na mesma dirección que a Consellería de Sanidade, facilitándoles para poder levar a cabo a descentralización por parte do goberno da universidade, pois é posible que se despresurice e que non sexa xa necesario que nos manden formar a tantos alumnos. Nosotros temos previsto convocar un foro de discusión sobre as necesidades reais de médicos en Galiza. Formar un número excesivo de médicos, ademais dun importante custo, a sociedade supón unha diminución da calidade da formación do conxunto dos futuros médicos, máis ou menos sistema de Bolonia, levando doutra banda tamén a precarización da profesión e o paro médico. Ponemos en marcha os colexios médicos un foro de discusión sobre as necesidades reais de médicos. Nel proponemos tamén o estudio do número de médicos formados na nosa facultade que finalmente exercen fora de Galicia, da razón que levaron a tal situación e das posibles medidas de rescate desos profesionais que completaron a súa formación especializada fora. Na adaptación vamos tamén a ver a adaptación ao Espacio Europeo de Educación Superior como unha oportunidade de mellora, oportunidade de repensar os contidos das materias,
de integrar a docencia e de empregar as novas tecnologías. Neste sentido, xa ao longo do debate fomos falando de potenciar a formación dos docentes cara aos cambios educativos que supón a adaptación a Bolonia mediante cursos específicos de formación, a colaboración dos grupos de innovación docente que existen na facultade, favorecer a incorporación das TICs, o uso do laboratorio de habilidades, a creación da unidade de educación médica, a creación dun sistema tutorial e a comisión de garantía de calidade. Todo iso vai a noso juizo mellorar isto. Logo, despois, hai unhas cuestións como son os prezos das matrículas, o número de convocatorias para materias, a dificultade de realizar proxectos de libre elección. Os dous primeiros apartados son cuestións que para os que se conta a miña disponibilidade se eu resulto elegido como decano para buscar a solución máis favorable para os estudiantes, a mellor solución. En o aspecto tamén dos créditos, da dificultade de créditos de libre configuración, nosotros estamos colaborando a impartir estes créditos